Transmutar Camiños naceu co desexo de experimentar coa creación artística contemporánea desde a colectividade e nas áreas rurais de Brión, Vedga, Teo e Ames. O seu desenvolvemento foi unha aposta por descentralizar os recursos culturais habitualmente destinados ao contexto urbano e unha defensa das prácticas artísticas desde o comunitario. Claro, é que a idea de Transmutar Camiños comezou no 2019, que nos ía dicir a nós que en 2020 ía haber unha pandemia mundial. Se mo contan antes, non mo creo. Porén, no contexto do COVID, as cousas non foron tan sinxelas como estábamos acostumadas que foran. Tivemos que aprender a compartir espazo e tempo de moitas maneiras diferentes, e o virtual volveuse imprescindible. Se algo podemos rescatar do 2020, é a capacidade de reinventarnos día a día con resiliencia. Transmutar Camiños é un bo exemplo diso. En contacto casi diario coas artistas e colectivos implicados, atopamos novas formas de traballar conxuntamente a pesar das distancias de seguridade e dos quilómetros que nos separaban. En canto foi posible reencontrarnos, non dubidamos en compartir novos espazos e transformar as nosas ideas en proxectos tangibles. É que por primeira vez dubidamos. A cultura comunitaria en tempos de COVID parecía unha utopía, pero ao final lográmolo. 4 accións artísticas colectivas para tentar mudar as perspectivas sobre o noso contexto. A desolación oculta tras o consumismo, que desvelan datas como as do Nadal. As ideas preconcebidas sobre quen forma parte da nosa veciñanza e a quen consideramos allea. O impacto do ser humano nos espazos naturais e a influencia destes na nosa vida. E a invisibilizada pegada na identidade colectiva da memoria e presente das nosas maiores. 4 accións artísticas que transmutaron en novos vieiros.